Bueno, boas noites a todos. Boas noites a todos. Damos comezo entonces esta sesión ordinaria do Pleno do Concello de Boqueixón convocada para o día de hoxe, mércores 20 de xaneiro de 2021. Primeiro punto da orde do día é a aprobación da ata da sesión plenaria do día 23 de decembro de 2020. Creo que se nos achegou a todos a ata anterior, entón dou a palabra ao portavoz de veciños de Boqueixón por si para que fale se ten algunha alegación que fazer esa acta. Ben, boa tarde. Si queremos facer dúas alegacións á acta ou dous comentarios. O primeiro ten que ver coa periodicidade das sesións plenarias, que agradeceríamos que se cumplira o estritamente pactado no principio do mandato de facer as sesións os segundos mércores de cada mes impar e non cando cadre, porque temos o dereito tamén de ter un pouco de previsión, todo máis cando se nos está convocando co xusto e necesario, os seus domingos á última hora da noite, ten moito margen de maniobra, cando temos planeado a semana. E en segundo lugar, estou me escoitando con retorno e é incomodísimo. Queríamos facerlo a ver se era posible na abstención que fixemos na acta anterior na modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por actividades de servicios relacionados coa higiene urbana e ca taxa do lixo. Gustaríanos que, se pode ser, que tamén por escrito se fixera constar que nos abstivemos porque non entendíamos a proposta da alcaldía. Se se pode poñer eso, o motivo da abstención. Porque nos parece interesante. Non hai problema en aceptar esa alegación. E nada máis. Portavoz do grupo municipal do PP. Sí. Boas noites, por parte do grupo do PP non temos ninguna alegación que presentar a acta da sesión anterior de decembro de 2020, perdón. Aceptando a corrección ou a alegación que fixo o grupo de veciños, pois creo que damos por aprobada a ata da sesión anterior. Pasamos. Entón, aceptando esa moción, esa alegación, votamos todos a favor, aceptamos a ata. Sí. Bueno, segundo punto da orde do día é a aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2019. Como ben sabemos todos, o 9 de decembro de 2020 a Comisión Informativa Especial de Contas ditaminou favorablemente a aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2019. O dito acordo tuvo exposición pública no prazo de 15 días, durante os cales e 8 máis os integrados poderon presentar reclamacións, reparos ou observacións. Isto publicouse no Boletín Oficial da Provincia da Coruña, número 211, do 10 de decembro de 2020. Non consta neste Concello, na Secretaría de Intervención, que durante este período de exposición pública se presentasen alegacións á conta xeral correspondente ao exercicio 2019. Por outro lado, este pleno adiouse unha semana precisamente para poder aprobar a conta xeral deste pleno, porque coincidía xusto que foi a final da semana pasada cando facía os 15 días máis 8 legais para poder aprobar a conta xeral. Non foi por outro motivo, nin por causas imputables nin á alcaldía ou ao grupo do goberno, nin neste caso a Secretaría de Intervención. Entón, propoño o seguinte acordo: aprobar a conta xeral do Concello de Boqueixón correspondente ao exercicio económico 2019, foi formada pola conta xeral do propio Concello de Boqueixón. Remitirlle a conta xeral aprobada xunto coa documentación que integra a fiscalización ao Consello de Contas
e Tribunal de Contas, tal como se establece no artigo 212.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, e en cumprimento do mandato da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril, de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera, e demais normativa concordante ao Ministerio de Facenda e Función Pública. Paso a palabra entonces ao portavoz de veciños de Boqueixón. Ben, en canto da... non queremos ser moi pesados, pero cando se cambie un pleno, o sea, contamos co pleno o segundo mércores, este caso o mércores pasado, cando se xa así, cando se teña que adiar, pois non vería mal pois informar a todos os concelleiros, por calquera dos medios, tampouco ten por que ser por un medio formal, e despois incidir e insistir en que se nos envíe a convocatoria e o expediente plenario con un pouquinho máis de marcha. Eu creo que non costa nada, pois en vez de mandalo o domingo á última hora, poder mandalo o mércores anterior. Simplemente estamos solicitando eso porque é verdad que o Grupo Popular ten 3 habitacións exclusivas, pero o Grupo de Veciños non ten ninguna e dedicámonos moi parcialmente a ser concelleiros. En canto á aprobación da conta xeral, pois intentar facer a xustificación de que este documento é un documento técnico, mas a súa vez tamén é un documento político. A ver se o podemos conseguir. Anunciamos, eso sí, antes de empezar xa coa exposición, de que vamos a votar en contra desta conta e espero que con toda a argumentación que vamos a tema que vamos a dar, que se entenda perfectamente o noso voto. Dicir que a conta xeral, ademais de ser un documento contable que rexistra as variacións patrimoniais ao longo dun ano, neste caso o ano 2019, tamén é un documento que recolle as diferentes políticas aplicadas nun ano. Por lo tanto, nós cremos que a conta xeral ten dúas vertentes, a vertente contable, a técnico contable e a vertente política. Por lo tanto, na análise desta conta debe levarse dende as dúas vertentes sinaladas e dende os dous puntos de vista defensivas, non só desde o punto de vista político, sino tamén desde o técnico contable. Empezamos coa vertente contable. En primeiro lugar, se facemos un análisis moi xenérico dos resultados, decir que estes resultados son positivos, é verdade que son positivos. Se ven, hai que ter en conta dúas cuestións nesto. En primeiro, se son positivos, realizadas e atenderon todas as necesidades dos veciños do Concello de Boqueixón, e por outro lado, hai que ter en conta tamén que se ben son positivos, estes resultados si empeoraron con respecto ao ano 2018. Baixo o grau de execución de gastos e ingresos, a execución dos ingresos é do 75% con respecto ao que había as previsións, as previsións definitivas, e hai unha execución de gastos do 66,65%, mentre que no 2018 esta execución acabou 72%, e nos ingresos que non dixen a diferencia acabou 81, entre 9 e 25. A execución dos investimentos hasta moi pouca, até o ano 2018 foi dun 36,17%, mentre que a execución dos investimentos no ano 2019 dun 40,49%. Nós creemos que é moi baixa esta taxa. Sube o remanente de tesorería, é a única cifra que é positiva, o resultado tamén é positivo, e mellora incluso co que acabaron no 2018, posto que o remanente de tesorería do 2018 fora de 2.550.929,16 euros, mentre que o remanente de tesorería no ano 2019 é de 2.963, para entendernos, pasou aproximadamente de 2,5 millóns a 3 millóns. E o resultado orzamentario é a inversa, baixa. O resultado orzamentario no ano 2019 é de 387, non estou falando do axustado, senón do resultado orzamentario, 387.097,10 euros, mentre que no 2018 fora de 636.000 euros. En segundo lugar, queremos facer hincapé en 7 deficiencias contables que presenta este documento.
En primeiro lugar, o que ten que ver co recoñecemento extrajudicial de crédito. Se ben temos un recoñecemento extrajudicial de crédito moito menor a doutros anos, este segue existindo, polo que se desvirtúa o principio de anualidade ao pasarse facturas dun ano para o seguinte. Já temos comentado o irregular deste procedimento que non imos a volver a repetir. Simplemente, pois, deixar constancia da cifra, como se deixa no informe da intervención, de que no ano 2019 se pasaron facturas por importe de 45.713,37 euros. En segundo lugar, vemos, repasando registros de gasto, vemos que existen facturas correspondentes ao ano 2018 que foron imputadas no ano 2019, sen o correspondente expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito. E poño algúns dos exemplos para que non deixar isto tirado no aire e dicir que tendes apuntados cousas no 2019 que son do 2018. Hai facturas de mantemento do alumnado público correspondente ao mes de novembro e decembro, apuntados no ano 2019. A colocación da luminaria do Nadal tamén está colocada no 2019, facturas de clases de inglés e outras moitas, pero estas, polo menos, apuntámolas. En terceiro, faltan as amortizacións do mobilizado. Pese a terse realizada a informatización do libro de inventario do Concello, non se aplican amortizacións contables, polo que a primeira parte da conta, agora tamén se reconoce na memoria, non ten ningún sentido contable nin económico. En cuarto lugar, existe unha deficiencia contable nos gastos de gasoil. Os gastos de combustible non aparecen imputados a programas de gastos específicos, polo que non podemos ter unha información fiable dos centros de custo dos distintos programas de gasto. Igual podemos dicir os gastos de desplazamentos, compras de material de oficina, que aparecen sempre vinculados ao programa de administración xeral, o 920. Esta deficiencia encubre transferencias de crédito entre distintos programas de gastos e incluso entre distintos capítulos económicos, polo que de realizarse como se realiza, correspondería a súa aprobación destas transferencias de crédito ao pleno da corporación. Obvio, pois, que o procedimento este irregular. Deficiencias na contabilidade de actividades culturais. Referímonos neste caso aos ingresos de diversas actividades culturais que, aínda que mellora a xestión con respecto a anos anteriores, levarán que temos criticados os métodos de ingreso da piscina, presentan aínda IVAs importantes. En concreto, as deficiencias máis salientables son as referidas ás excursións, onde aparecen xustificantes de ingresos sin saber a quen corresponden. Levamos anos manifestando que todo ingreso do Concello debe ter unha justificación, que debe haber matrices, de saber por qué, cando e como se pagan os servicios dos nosos vecinos. Está mal, non é suficiente, hai que resolvelo e non é tan difícil se hai vontade. Existen na actualidade multitude de métodos de pago que se poderían empregar reducindo así o efectivo a unha cantidade anecdótica, que ainda non se fixe. En sexto lugar, queremos facer incidencia nos 23 reparos da intervención que incorpora esta conta xeral. E este número tan alto de reparos tamén é outro dato a ter en conta desde o punto de vista técnico da conta xeral. Nestes diversos informes advírtese unha deficiente xestión económica e paso a ler algunhas das causas destes informes. Fálase de posibles conflitos de intereses na concesión de subvencións públicas, nacións sen aprobar sen o día nas obrigas tributarias, requisito esencial na Lei de Subvencións Públicas, non figurar proposta de aprobación do gasto algunha formulada por órgano competente con carácter previo á realización de gastos, non constar expedientes de contratación previo tramitado ao efecto, non figurar memoria justificativa das necesidades do contrato, onde manifesto a irregular praxe administrativa, en especial polo dinamizador social, traballador municipal responsable da organización de actividades, os conceptos facturados, incumprimento na prelación de pagos, non capacidade de contratar co Concello, caso das comunidades de bens, incumprimento de procedimento establecido na Lei Xeral de Subvencións, de gasto polo que non queda acreditado a organización de algunha actividade, o outorgamento de subvencións en especie encubertas sen o correspondente procedimento, a adquisición de compromisos de gasto por enriba dos créditos orçamentarios que implica a nulidade de actos e prexuízo de responsabilidades en que puidaran incorrer as persoas responsables, son bastantes.
servicios e ou suministracións de trastos sucesivos que incorren en suposto fraccionamento polo carácter continuado dos mesmos en que se tramite un procedimento de contratación legalmente exigible. No caso dos contratos menores, non se comproba que o adjudicatario estea ao corrente das obrigas tributarias, coa AET, con a triga e co Concello, e coa Seguridade Social, o cal é obligatorio. Non constar expediente de contratación previo tramitado ao efecto, vulnerando así a Lei de Contratos do Sector Público nos relativos contratos menores. Non ser axustado a dereito o procedimento de liquidación de gastos aos traballadores consistente en que sexa o propio traballador o que adiante o importe dos gastos realizados e posteriormente se lle transfiran os fondos sen que consten registradas as facturas correspondentes. Facturas de gastos que son a suscripción de contratación de servicios encubertos, sen procedimento de ninguna clase, desorde existente nos expedientes municipais. En canto ao ámbito laboral, advírtese da concatenación de contratos advertindo a posibilidade de contratos en fraude de lei. Advírtese, tamén no caso de contratación de persoal, sen a previa convocatoria pública de selección que garantan os principios de igualdade, mérito e capacidade. Irregularidades no contrato de asesoramento xurídico do Concello. Evidencias de irregularidades no cobro de ingresos municipais, pois todo apunta a que se produce un manexo de efectivo por traballadores municipais por riscos que tal frase implica, pois este tipo de prácticas quedan fora de todo control e impiden a fiscalización dos ingresos así recalados por parte da intervención municipal. Falta de medios de persoal no Departamento de Secretaría e Intervención Municipal, procedimentos que non se axustan ao contido do proceso público, do procedimento administrativo das administracións públicas, certificacións de obras sen asignar non acreditándose a efectiva realización da obra executada, omisión en expedientes de obras de requisitos ou trámites esenciais de acordo coa Lei de Contratos do Sector Público, sinatura de convenios directos pola sin someterse á fiscalización previa da súa asignatura, convenios en ser sometidos á fiscalización previa da intervención municipal sendo preceptiva, existencia de contratación verbal expresamente prohibido pola Lei de Contratos e lembrase, ademais, a obriga da corporación da aprobación dun plan económico financiero debido ao incumprimento da regra de gasto derivada da aprobación da liquidación do ano 2018. Creemos que estes 6 elementos que acabamos de enumerar desvirtúan o principio da anualidade da conta xeral e, polo tanto, tamén o principio de imaxe fiel. Polo tanto, dende o punto de vista técnico que presentada presenta importantes deficiencias, non se rege polo principio de imaxe fiel, ademais de contar con numerosas irregularidades tanto no ámbito de xestión como no ámbito de liquidación, tanto de ingresos como de gastos, tal e como advirten os 23 informes de fiscalización. Polo tanto, supoñemos que non se sacará feito a esta conta xeral pola vertente técnica. En cántica, dicir que, ademais das eivas que acabamos de redactar de orden técnico-contable, tamén hai eivas que nos denunciamos. En primeiro lugar, dicir que esta conta xeral recolle as 3 dedicacións exclusivas que consideramos claramente excesivas, toda vez que outros servicios do Concello teñen unha falta estrutural de personal, nomeadamente Servicios Sociais, Urbanismo e a Secretaría de Intervención. En segundo lugar, en cambio, externalización de servicios públicos, consideramos non sustentable a forma de levar este Concello. Un Concello que consideramos que é caro e ineficiente, con 46 traballadores, na realidade son máis, a 46 de media deben ser, e moitos dos servicios externalizados. En canto á política fiscal, decir que tampouco estamos conforme con esta política fiscal, que ainda que se manteñen os tipos no ano 2019 que estamos facendo referencia, decir que o que conocemos como catastrato xunto coa suba de impostos directos en anos anteriores, que se siguen mantendo, manteñen unha política fiscal claramente regresiva non atendendo a capacidade económica do contribuinte. En cuarto lugar, pois tamén criticamos unha ineficiente política de investimentos dedicadas única e exclusivamente á reparación de pistas, por chamarlle reparación a moitos regados e bacheados. Temos a obriga de darlle un senso á xestión pública para actualizar o Concello ao século XXI. Levámoslo dicindo xa bastantes anos.
Temos que conseguir un concello que atenda as novas demandas dos veciños e veciñas de Boqueixón e atender sobre todo aqueles que máis precisen dos servicios públicos. E isto non por solidariedade, sino por dereito. Ser unha administración subsidiaria de outras administracións nesta situación tan complicada que estamos vivindo da pandemia xeralizada. Especificamente propoñemos a recuperación de servicios públicos, nomeadamente o servicio de urbanismo dotando o Concello dunha praza de arquitecto municipal. Recuperar o servicio de sumidoiros e recuperar o servicio de axuda a domicilio potenciando tanto a dependencia como outros servicios de libre concurrencia, é dicir, facer unha carta de libre concurrencia máis ampla incluso da que temos na actualidade. En canto á política de investimentos, propoñemos unha potenciación das novas tecnoloxías e a potenciación do transporte público por encima do das pistas. Isto non quere decir que se gasten os cartos todos en novas tecnoloxías, pero sí que temos que potenciar estas tecnoloxías e non tanto a única vía que se fai no Concello para que luz pública municipais son moitas veces non hai ningún sitio. De novo xestión, pensamos que se precisan políticas activas para a xente con menos recursos, para os nenos, para os vellos, e unhas políticas de conciliación modernas. Tamén esta conta xeral na necesidade urxente da dotación do centro de día e combinamos o Concello a que este centro de día aprobado por unanimidade da Corporación conjuntamente co Concello de Vedra que sexa realidade o antes posible. Facemos tamén unha proposta de cara ao establecemento de políticas activas para a reactivación económica, elaborar políticas activas para os pequenos autónomos, para os gandeiros, para os hosteleiros, isto quer decir plans de digitalización, de e-commerce, creación de plataformas de compra e venta. Hai moitas experiencias municipais que se están realizando en moitos concellos do Estado español e moitos concellos moi próximos a Boqueixón, un deles o da Estrada, por exemplo. Elaboración dun plan de rescate dos autónomos tan delicada e facemos unha proposta de exoneración de impostos e taxas municipais para os autónomos e pemes do Concello. Como conclusión, queremos deitar que necesitamos un Concello vivo, que se desenvolva e que medre. Temos que camiñar cara a unha prestación de servicios efectivas ás novas necesidades da xente e sexa a traballar. E iso só é posible se implementamos o nivel dos servicios, comunicación, servicios educativos e culturais, conciliación, cuidado medioambiental, apoio aos sectores productivos, ao sector turístico, etc. Porén, pola contra, as políticas que están a ter o seu voto favorable ao Partido Popular, resumen tan só políticas de parques, de asfaltos, puntos de luz, políticas de xestión de servicios públicos caros e ineficientes, é unha política de persoal mal orientada. Contra da xeral, dixémolo, tanto pola súa vertente técnico-económica como pola súa vertente política. Creo que queda máis que justificado o noso voto en contra a conta xeral para o exercicio 2019. Pero tamén quixemos plantexar unhas liñas xerais dese novo Boqueixón que necesitamos e que estamos convencidos de que vostedes comparten, se non todos, e grandes partes dos nosos problemas que acabamos de relatar. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Xavier. José Manuel, portavoz do Grupo de Goberno. Moi ben. Eu, como xa debatimos aquí noutras sesións, estamos falando dun documento técnico que xa está aprobado pola Comisión Especial Informativa e traémolo aquí ao Pleno como mero trámite, pero bueno, replicando un pouco o que dixo o portavoz de veciños, eu tamén quixera facer unha serie de consideracións, porque aquí acabanse de expoñer unha serie de cousas que cascales non estamos en absoluto de acordo, é dicir, acabase de facer unha descripción do Concello de Boqueixón que non se corresponde para nada coa realidade. Evidentemente, nos respetamos os puntos de vista da oposición, evidentemente, pero fan referencia a unha serie de
informes e criterios dunha Secretaría de Intervención que xa non está neste Concello, coa cal nós estamos en absoluto en desacordo. E para zanxar esta cuestión eu vou a remitirme a tres cuestións e tres puntos importantes desde o punto de vista económico financiero, que son resultado presupuestario positivo, remanente de tesorería positivo, deuda bancaria do Concello de Boqueixón cero. Os veciños de Boqueixón debenlle aos bancos neste momento 0 euros. Entonces creo que estes son cuestións importantes a ter en conta. Esa é a imaxe fiel da situación económico-financiera do Concello de Boqueixón. O período medio de pago a proveedores creo que estamos cumplindo, se están pagando todas as facturas a menos de 30 días, e senón que me diga o alcalde que é o que fai os pagos, que se isto está sendo así ou non. Non vamos a entrar en cuestións técnico-contables, pero, é dicir, a situación económico-financiera do Concello non se corresponde para nada co que dixeron. E despois acúsanos de facer unha política de reparación de pistas. Bueno, pois nese sentido eu podolle recordar aos señores concelleros da oposición que temos en proxecto unha inversión de 1.800.000 euros nun proxecto de depuración deste e Sergude, máis de 50.000 euros en inversións en parques infantiles, máis de 100.000 euros no parque empresarial de Sergude, máis de 60.000 euros en actuacións no campo do río de Ponte Ledesma e no campo de fútbol del Estedo vinculados ao Camiño de Santiago, unha subvención ou unha inversión de 50.000 euros en composteiros para este ano 2021, un proxecto de renovación de alumeado público de máis de 100.000 euros que estuvo reunida hoxe a mesa de contratación de cara a este ano, un proxecto de reactivación da actividade empresarial Opel Reactiva, con respecto ás novas formas ou ás novas iniciativas de dinamización do comercio local, temos en negociación a contratación dunha plataforma, un marketplace para que as empresas de Boqueixón poidan vender a través de internet de maneira conxunta. No último pleno aprobouse unha baixada de impostos, entonces non todo neste Concello é asfaltado como vostedes pretenden vender. Nós, por suposto, e xa o deixamos en máis plenos, pretendemos atender as necesidades das infraestructuras de Boqueixón. Temos unha rede viaria importante, a rede viaria deteriórase, hai necesidades, hai unha serie de plans de infraestructuras da Diputación e da Xunta que se poden dedicar a eso, e intentamos facelo de maneira eficiente, eficaz, equilibrando entre necesidades e parroquias, como xa se dixo aquí en diversas ocasións, pero hai moitas máis cousas. Desde logo, eu vexo moi lícito e normal que vostedes aproveiten toda a coyuntura que lle dan os papeles que teñen por aí por escritos para expoñer a súa versión do Concello, pero a súa versión do Concello é unha, pero a realidade do Concello eu creo que é outra. Pola miña parte, nada máis. Despois de escoitar aos dous grupos, procedemos entón a votación. Pode teñer un dereito a unha contrarréplica de uns 30 segundos. Adiante. Si pode ser que xa é verdade que se diversificaran os investimentos no ano 20, no 19 non, e se non imos aos datos do investimento. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, o relatorio que lin dos informes de intervención, en ningún momento, nin o alcalde no levantamento dos reparos, nin vostede hoxe, dou un solo argumento, salvo que se pagaba a factura porque había que pagar. Entonces, se non hai un contraargumento deses informes, damos por sentado de que aceptan o que se di neses informes. Porque non é unha cuestión de fe, simplemente é unha cuestión de réplica, xurídica neste caso.
E, polo tanto, é que os informes son, en moitos casos, son un pouco revesados, pero algún deles é moi claro. E as deficiencias e as irregularidades son amplas. En terceiro lugar, creo que empezamos por este punto que dixemos que os resultados económicos do Concello de Boqueixón, e se non volvo a repetir, por se non lle quedou claro, porque debo ser a única persona que non lle quedou claro, son positivos. Nada máis. Moitas gracias, Xavier. Eu creo que o tema dos reparos, posiblemente o tempo poña a cada un no seu sitio, non me refiero nin a vos, nin a min. Bon, refiro máis ben á persona que levantou ese reparo, ou sea, que non que levantou, senón que puxo ese reparos. Creo que onde está ahora mismo, noutros sitios supoño que onde vai a estar, ao tempo vai me dar a miña razón. Non vou decir nada máis. Entón, houve algunhas cousas que se corrixiron desde o paso, desde que se escribiron estes informes, houve cousas que cambiaron no Concello de Boqueixón. Bueno, pero houve moitas cousas que realmente eu creo que non tiña razón. Pero cando se concatenan contratos, como se di en algún dos informes, podes estar, non vamos a decir, nin ela pode decir tampouco, nin o secretario pode decir que sea un fraude de lei, porque pode decir un xuiz, pero é moi posible de que sí, verdad? Usted que sabe de que vai o tema laboral, non? E hai outras moitas cousas, o manexo de fondos en efectivo do Concello tamén é certo, non? Posiblemente no seu momento foi algo, pero tampouco non... A contratación de persoal eventual sin ningún tipo de procesos tamén é unha realidade, ou non? Non. Como que non? Todo personal que está contratado no Concello entrou con contrato, se é concurso, oposición ou que foi espécie. Todo o mundo entrou así, Non, usted sabe que non. A ver, dime un exemplo. Non vamos a entrar en nomes concretos, pero usted sabe que non. Hai unha praza que está aí voando en Secretaría de Intervención que entrou porque se dixo un contrato, simplemente, non houve unha oposición. Entrou por unha oposición e continuou con un contrato de interinidade porque as circunstancias... Entrou por un programa de turismo e quedou aí porque lle fixeste un contrato, punto, como se entra na miña empresa. Os mesmos procedimentos se entrara, se fora unha empresa privada. Eu quería intervir. E ademais é o que se fai referencia a ese informe en específico. Xavier, sí. eu creo que non corresponde ao pleno do Concello de Boqueixón dictaminar se os contratos están feitos en fraude de lei ou non. Eso corresponde a un xuez. Independientemente de que un habilitado nacional faga un informe. O informe, podemos ter fe, ti tes fe, eu non teño fe nel. Agora, é un xuez quen ten que dicir se son feitos en fraude de lei, se os procesos de contratación son irregulares, e se os procesos os expedientes de contratación de obras ou de servicios tamén son irregulares. Eu creo que eso non corresponde ao Concello. É unha opinión. Eu creo que analizar os informes de reparo incluídos na conta xeral, se non nos analizamos neste pleno ou se non podemos facer referencia neste pleno, xa me diredes en que pleno facemos referencia a él, porque veñen na conta xeral. E non nos inventei. Bueno, pero unha cousa son os reparos, que para iso ten capacidade o alcalde. Porque dos reparos falamos de que dos resultados, que é o que lle interesa, poderemos falar de todo, digo. Outra cousa é falar de fraudes de lei en contratacións, etc. Eso creo que non nos corresponde a nós. Vale, o portavoz do PP ou eu me expreso mal, porque o primeiro que dicen que lle correspondía un xuiz. Ora, o pleno de Boqueixón supoño que podrá facer referencia á concatenación de contratos. Non é unha realidade que é o que bueno, pois unha concatenación de contratos posiblemente, se o determina un xuiz, pode ser que sexa obxecto dun fraude de lei. Sí. Que o determina un xuiz. Pero nós podemos falar da concatenación de contratos. Non estamos imputando delitos. Simplemente estamos falando da posibilidade de... Bueno, pero eu quixera que quedase claro eso, Xavier. Unha cousa é o que nos opinemos, ou que poida opinar o pleno do Concello, e outra cousa é as irregularidades que poida haber que non son competencia nosa. No, pero bueno, podemos facer relación a esas incidencias.
E vostedes, se é que teñen tan claro de que os informes son falsos, deberían rebatilos. No, eu non dixen que os informes foran falsos, eu dixen que non tiña fe nos informes, que é distinto. Pero é que os informes non é unha cuestión de fe, isto non é unha iglesia. No, da cuestión de fe quen falaches primeiro fuches ti, Xavier. Os informes son xurídicos, non? Se poñen así, son informes de reparo xurídicos. Entonces, ou son ou non son. No, Entonces, pero serán entón, discutibles para tamén, non? interpretarlo xurídicamente tamén hai interpretacións, pero se vostedes consideran de que as interpretacións non son certas, deberían decirlo, e se non o din, eu entendo de que os dan por sentado. Pero é que xa para eso fai o alcalde reparos, ou levanta os reparos, perdón. Sí, pero por eso dicen tamén, que creo que quedou claro, que a única argumentación que usou a alcaldía para levantar os reparos foi que as facturas que se pagaban porque sabía que pagar. As facturas pagáronse porque se realizou o gasto e efectivamente, de alguma maneira, pois hai que responder a esas obligacións. Bien, pero vamos a ver. Un reparo en concreto dunha obra que se di que non afirma o técnico, entonces non hai a comprobación de que se fixera esta obra, o levantamento do reparo non pode ser pagamos a factura porque temos que esperar. Esa obra fíxose, hai un contrainforme e dice que esa obra está feita e que se realizou o gasto. Se eso non se di, de que o informe é correcto. A obra realizouse, fixose o gasto e o Concello pagou uno. As responsabilidades nas que poida incurrir o alcalde ou o secretario ou secretaria ou o órgano de contratación xa se dirimirán máis tarde. Agora, calquer contratista que fai unha obra, creo que ten o dereito de cobrala. Eu non digo o contrario. Pero se teño un informe de reparo, terei que contraargumentar ese reparo. É o que estou dicindo, nada máis. E se non o fago, nós, concelleiros, temos que dar por sentado, ou non temos que dar, perdón, podemos dar por sentado de que ese informe é correcto. Por suposto. De que a xestión non é o que debería ser. Hai unha xestión. Vos tedes fe neses informes, eu non teño fe. Pero non é fe, non é unha cuestión de fe, é unha cuestión de argumentos xurídicos. Hai uns argumentos xurídicos, entonces, se non certos, habrá que contrarrestar eses argumentos xurídicos. Se non se fan, o grupo que non ten responsabilidades de goberno, que lle estades dando a entender? Blanco en botella. Pois eu non estou de acordo con eso, Xavier, é dicir, non sei a onde queres chegar con esta discusión. En todo caso, non é unha discusión da conta xeral, pero bueno, estamos falando dos informes xurídicos. De que quere falar na conta xeral? Posiblemente o levantamento do resultado do comentario falamos, do remanente de tesorería falamos, aplaudímolo, positivo. Pero poderemos falar tamén do personal, porque a RPT forma parte, a relación de personal forma parte da conta xeral. Teremos que falar dos informes de fiscalización porque son as últimas 100 e pico de follas que están na conta xeral. Tocará de falta, digo eu. Pero, Xavier... E agora mismo non me dan ningún argumento para que decaia as argumentacións deses informes e eu voume máis convencido que cando empezamos este pleno da deficiente xestión do Concello de Teixón. Vamos a ver, con respecto ao personal, Xavier, cal é a cuestión ou a dúbida ou a protesta que tes con respecto ao personal? Consideras que hai algún personal que non debe estar contratado, que sobra, que se deban tomar accións xurídicas contra ele? Non, accións xurídicas non, que sobra personal, sí, o seu caso, por exemplo, é máis o caso de San Juan, dixémoslo claramente. Se sobra personal... A cambio vosa, ponemos a alguén en Secretaría de Intervención, porque si é verdad que sea necesario, é máis un arquitecto principal. Pero estamos dando un plantexamento. Claro, é un plantexamento que non concorda ou que non vos gusta. Bueno, vale, pareceme ben, pero estamos xa dando... Pero quen dixo que faltaba personal en Secretaría de Intervención? O informe da secretaria, nadie lle dixo a... Do ano 2019, estamos no ano 2021. Creo que está
pero é que estamos discutindo a conta do 19. Moi ben, Non estamos discutindo a conta do 21, nin a do 20. pero estamos no 21, pero estamos no 21. Vale, pero no momento ese, hai personal en Secretaría de Intervención que no ano 19? Hai máis Pero personal cinco que no ano 19, sí. Non. Non. Ti escoitaches algunha queixa ou viches algún informe no ano 20 ou no ano 21 de que houvese deficiencias de personal no Departamento de Secretaría de Intervención? No, pero eu estou falando do ano 19. E como Moi ben. estamos no mismo... Como, Vale, como, pois no como ano estamos 19 había un discutindo- informe de Secretaría de Intervención de deficiencias de personal nese departamento. A día de hoxe non hai ningún informe, polo tanto, como Hombre, temos... como non vai haber... Vamos a ver, con todos os meus respetos, como non vai haber falta de personal cando se convocan os plenos todo o ano pasado, tarde, mal e arrastro, e se están convocando domingo pola noite en vez de darnos máis días? É porque vamos a todo fin. Mira, Está no, Xavier, aí non tes razón, porque mira, fai apenas 3 meses, dixeches aquí nun pleno, está grabado, podémoslo buscar, que por parte do grupo de veciños ibades a tomar as medidas necesarias para que aquí se fixeran plenos, porque non se estaban facendo plenos, porque se estaba facendo un pleno cada 2 meses ou cada 3 e non se estaba respetando a periodicidade dos plenos. Desde octubre do ano 2020, eu creo que se celebraron en Boqueixón, pois non teño aquí os datos porque non teño as carpetas, pero teño unha carpeta por pleno, deberon ser 6 plenos. Cando ordinariamente tocaban 3 ou 2, tocaba un en novembro, outro en xaneiro, segundo mércores de novembro, segundo mércores de xaneiro. Debemos levar 6 plenos. Entonces, creo que por comparecencia en órgano colexiado non creo que teñades queixas que non coinciden coa data que se acordou. Escoitádesme? No, pero... Baixaches o machete, non? Sí, ventilade o local, tan siquiera. Deixa a porta aberta, anda, que se ventile un pouco. Ponte la mascarilla, Alejandro. Cerramos o... Sabía ver se está con outro micro aberto. Bueno, a cuestión é que é dicir, nos últimos 3 meses fixáronse aquí 6 plenos ou 7, polo menos. Eu non teño apuntado, pero vexo as carpetas que teño ali. En noviembre 2, en diciembre 1, en xaneiro... Bueno, é dicir, eles pediron aquí un día en pleno que, como non se fixaron os plenos, que iban a tomar medidas. Bueno, que plenos será por plenos, non? Pero non pasa nada, non estamos dicindo nada... Este é o toque de queda. Quedan 34 minutos. Non,
No sois? ¿Has tirado de algún cable, Oteira? Es el temporal. No vayas a ser... No sois? Hola? Hola? Hola, no sois? Ahora sí. Un momentiño, que ven ahora o portavoz do grupo de goberno. Voltando ao tema dos reparos, que era o que estábamos agora debatindo. Posiblemente ao mellor neste Concello non estábamos acostumbrados a que houvese tantos reparos, ou nin tantos, ao mellor casi ningún reparo en todas as nos últimos anos. Creo que nos últimos digamos 10 anos que estuvo Elena, creo que reparos debe ser un mínimo porcentaxe ou casi ningún. Creo que o único que fixe foi no último día que estuvo o anterior alcalde antes de min, que foi ao vídeo por un pago dunha factura. O único reparo que fixe, non iba a deixar o marchar como alcalde sin facerlle un reparo. No momento en que entrou a secretaria seguinte, posiblemente non digo a súa forma de traballar ou a nosa forma de funcionar, que sea, nin a nosa era perfecta, nin posiblemente a súa forma de actuar se fose a ideal, que eu creo que tampouco, nin tanto, nin tampouco. O forma de levantar os reparos, realmente, como posiblemente con un mellor asesoramento se houvese levantado de outra forma, como máis razonadamente. Non foi o caso, entón o equipo do goberno fixo durante o exercicio 2019 todo o que pudo para facer por xestionar ben o presuposto municipal. Non se fixo nada, evidentemente, intentando de defraudar nin deixar de facer que non houvese ningún tipo de transparencia a hora de xestionar ese presuposto. Entendo que realmente non por a parte que me toca a mí, que para iso son o responsable, que creo que non no tema dos reparos posiblemente ou non, seguro que a forma de levantalos justificadamente non se fixo da mellor forma. Moito máis non teño que decir ao tema dos reparos. Eso é así. Entón, se tes algunha cousa máis, se non procedemos á votación. Solo unha, de verdade que solo unha. Nos deixamos xa moi clara a nosa exposición. Eu creo que o Grupo Popular neste caso que entra en claras contradiccións, pero tampouco quero entrar. Simplemente un dato, porque vamos a falar de datos. Acusouse a anterior secretaria de bloqueo do Concello e fíxense que o grau de execución de investimento a 2019 é no 2018. Deixe ese dato. Pero entón,
non será tampouco o que é o equipo de goberno tampouco non fixo tan mal a súa función ao nivel de execución do presuposto municipal. Por moito reparo que houvese por parte da Secretaría Secretaría de Intervención, non creo que a xestión do goberno fose tan desastrosa conforme aos reparos que puxo por todas a parte. Basicamente eran sempre os mesmos. Tivese un encabezamento de todos os reparos que fixo a Secretaria do ano 2019 e se miras os reparos que fixo cando estuvo en Lalín ou cando estuvo en outros sitios, o encabezamento sempre é o mesmo. Os 3 primeiros ou 4 primeiros párrafos son sempre igual. Falta de medios, a forma de traballo de tramitar os procesos todos por parte do equipo do goberno sempre son da mesma forma, sempre é igual. Ou é que ten un documento Word no que todo sempre é igual e solamente ten que cambiar determinadas cousas, porque é a única forma que de entender a súa forma de funcionar. Ben, eu supoño que co corte de pega andaremos máis. O secretario actual decide que no informe, cando fala do recoñecemento extrajudicial de crédito, fai referencia ao ano 2016. Digo, porque se corrixa, se manda a conta xeral, que se mande ben. É un fallo tipográfico. Que me din conta antes. Xa co provei, é un error de dar, pero gracias por avisarme. No, digo para deixalo, por si hai algo, porque ademais era no informe xurídico, era no recoñecemento, verdad? Creo que era así. Sí. Vale, nada máis, moitas gracias e perdón pola extensión. Bueno, é unha palabra o último turno. É unha última puntualización, xa para rematar a discusión. Estou de acordo con Xavier. A pesar dos pesares, a inversión no 19 foi superior ao 18. Procedemos entón a votación. Con 40%. Tampouco sacar moito peito que foi só un 40%. Gracias polo apunte, Xavier. Bueno, procedemos entón a votación. Votos a favor da aprobación da conta xeral do 2019. Un voto do grupo do goberno a favor. Votos en contra. Carmen tamén voto, que parece que Vota contra, non, Carmen? Sí, parece que non se pode ver. Pois aprobamos entón a conta xeral con votos a favor do grupo de goberno e votos en contra do grupo de veciños. Na parte de control temos axuntáronsevos a todos, creo que a toma a recoñecemento das resolucións dictadas por a Alcaldía dende o 6 de novembro de 2020 ao 14 de xaneiro de 2021. E se hai algunha consulta sobre toda calquera delas, pois estamos aquí a disposición vosa para tratar de aclaralas. No punto número 4 sería toma de reparos da legalidade da Secretaría de Intervención Municipais entre o 6 de novembro de 2020 e 14 de xaneiro de 2021, no cal non houve ningún reparo nese período por parte da Secretaría de Intervención, e así se certifica. Neste pleno, punto número 5, non se presentan nin mocións por parte dos grupos políticos. Entón, agora pasaríamos ao punto número 6, que serían rogos e preguntas. Pregaríamos que se fixese o máis breve posible, porque tanto o tema de toque de queda ás 10 da noite, pois canto antes podésemos rematar por mí, pois agradecería. Ten palabra ao grupo de veciños, quen é o que queira empezar con rogos e preguntas. Eu solo dous. En segundo, que decía de mandarnos o expediente plenario o domingo, os decretos da alcaldía son 413 follas que temos que ler en 2 días. É unha puntualización para darlle un exemplo.
se houbera máis puntos, imagínense o que nos podía supoñer. En segundo lugar, quería facer referencia ou preguntar pola depuradora de Gastrar. Se xa convenceran aos veciños da súa ubicación, ou se non nos convenceran, se iba a seguir ali ou non vai a seguir. Onte estuve nunha reunión con eles, a depuradora vai a seguir ali, vais a buscar para os restos da parroquia de Gastrar distintos emplazamentos para unhas fosas ou depuradora máis pequenas para o resto de Gastrar. Quedouse con eles, si esa depuradora non fose eficiente, se causase molestias en canto a cheiros, en canto a tal, pois habería buscar un seu momento unha posible opción de bombear ou que sea, pero en principio vais a manter nese sitio. En contra da opinión mayoritaria dos vecinos. Onte tuve unha reunión onte a noite ali cos veciños de Gastrar. Bueno, debe estar de acordo entonces que se queda ali, non? Sempre cando que non cheire. Pero, o sea, que con el que teñan todos se enganchen, que estén traballando funcionando de depuradora, que ali non haxa malos olores ou cheiros de cara aos que pasei por ali. Vale. Creo que tiña Iván algunha pregunta. Non sei se podedes abrir o micro ou ten que abrir ele. Ten que abrir. Xa ten aberto. Sí. Ben, eu a primeira cuestión é sobre o COVID. Nestas últimas semanas, polo que me dixeron, no noso concello hai máis casos inclusive que na primeira hora. Digamos que na páxina de Facebook, que é onde se especifica toda a normativa que sai constantemente, que cambia tan casi diariamente, non se especifican o número de casos. Sen embargo, en concellos como de Vedra, sí. Non sei cal é digamos, o que motiva iso, non, porque se especifique o número de casos non vai a xerar ningún tipo de problemática. Eu creo que vai a aclarar moitas dúbidas, non? Entón, sí que estaría ben que se especifiquen, e se non se especifican o número de casos, polo menos especificar onde consultalos, non? Sería unha páxina que é coronavirus.sergas.gal. Aí podese ver o número de casos que hai en cada un dos concellos da nosa comunidade e inclusive se poden ver, digamos, as restriccións que hai en cada circunstancia, en cada tempo, non? Pero, eso sí, quería deixar claro de por que non se fai. Por exemplo, Vedra sí que non diariamente, pero cada X tempo especifica o número de casos que hai na súa zona, non? E outra cuestión en torno a isto cal é a situación actual nas escolas e no xeriátrico. Simplemente sinalar iso, non? Centrarme niso, é dicir, que sexamos máis claros a hora de especificar as normas. Xa sei que as normas cambian cada 2 por 3 porque as circunstancias así o fan, pero que sexamos un poquinho máis claros. Non especificar, evidentemente, quen, pero sí especificar o número xeral de casos que hai, para a modo informativo para a xente, pois sí que estaría ben, creémonos, non? Vamos a ver, non se está facendo constar na páxina do Concello cada vez que se vai alguna información o número de contagios. Non é por ningunha razón particular, nin porque prácticamente hai a páxina esa da que fixeche referencia da COVID, na que así que se aparecen os datos que hai, digamos, positivos diarios. A información que teño por parte do Sergas é que o día de hoxe tenemos 30 positivos, e entón tenemos 20, hoxe temos 30, está a situación ahora mismo é moi complicada, están surdindo
digamos, brotes, supoño que todos somos de Boqueixón e sabemos onde hai eses brotes, onde hai bastantes familias, vamos, non bastantes familias, algunhas familias afectadas. Entón, ese entorno, pois, realmente, pois, son 6, 7, 8 persoas en cada familia, que se estamos falando de un brote de dúas familias, somos 13, 14 afectados. Entón, non consideramos, hasta ahora tampouco non tiremos demasiada información en canto ao número de positivos. Que credes que é conviente poñer de paso que se fai todo eso, número de positivos en Boqueixón, pois se é o informe que me pasan a min diario do número de positivos, é facelo así constar na página web. Non hai non estamos tratando de agachar nada. Que faga falla diariamente porque xa estamos sometidos masivamente a informacións non hai problema, nós de paso que se fai eso, pois facer digamos, mira, o día de hoxe, pois en Boqueixón, pois temos 30, bueno, pois mañá pois hai que haxa 25 ou que haxa 32, pois non hai ningún problema, non é problema. Se así, especificar a páxina do Sergas na que se concretan ese número de casos. Poden ter máis información nesta páxina, pero ser moi claros na información que se dá, porque está visto que canta máis información damos, xunta, simultaneamente, peor. Entón, en vez de aclarar todo nunha nota de Facebook, dar 3 ou 4 cousas, se se queren ampliar a información que vayan a esa páxina. Eu creo que é o máis práctico. De acordo, vale. Mira, nas escolas, nas unitarias, en principio, non hai ningún tipo de, non sei, nesta hora non hai, no que sepamos, non hai ningún problema. Temos un positivo aquí no Colexio do Forte, un rapaz en sexto de primaria, están 6 compañeiros, digamos, en cuarentena, é o brote que hai ahora mesmo aquí en Boqueixón en canto ao colexio. No xeriátrico, en principio, non hai ningún positivo. Os brotes que hai, pois son brotes que algúns brotes que temos contabilizados nestes 30 son xente que realmente consta aquí como de Boqueixón por o centro de saúde, pero que non son, porque temos algún brote na zona dentro en Pilar, Loureiro, toda esa zona, que realmente pilla xente que é de Touro, que é de Boqueixón, pero consta aquí, bueno, pues a situación é complicada, non se trata de decir estes non son de Boqueixón, que son de outro lado, non, a situación é complicada. Tratamos de que todo o mundo sea un pouquiño consecuente, que estamos nunha situación moi complicada, que hai que cumplir a normativa, o distanciamento social, todo eso é o que posiblemente ao longo das navidades non se cumpriu, que por lo que fose, se permitiu demasiadas cousas, e entón a xente ahora mesmo estamos pagando o pato. Posiblemente ahora, por lo que se di, nos próximos estas 2 semanas que veñen, ou 3 semanas, vai ser o pico importante da pandemia, supoño que ti tamén o sabes. Estamos nunha situación que estas 3 próximas semanas van ser unhas semanas moi complicadas para todos sanitarios, para os veciños, para todos. Por iso, precisamente, creo que neste intre vou deixar claro a normativa básica, especificar o número de casos, porque non son poucos, bueno, para intentar que non vaya máis, non? Perfecto, pois eso así, pois mañá xa falamos que nos leva a páxina, verdad? Pois eso dá esa información, aparte poñer o acceso á páxina, digamos, do CEU, onde aparecen, onde se ve reflexado diariamente o número de positivos que temos aquí, neste caso, o Concello de Boqueixón. Vale? Vale, perfecto. Outra cuestión, rápida, é sobre o obradoiro de emprego de Boqueixón, O Pino, Touro e Vedra. Recentemente, no mes pasado, iniciábanse as actividades, especificábase na xanela varios proxectos no noso concello. Creo que son 33 e no noso concello 18. Realmente especificábanse menos. Entón, se nos poden pasar por escrito os proxectos que se van a facer e que tipo de actuación se fan en cada un deles. Por exemplo, aquí falase dos parques das escolas unitarias de Sergude, pois especificar que se vai a facer aí. No campo da festa de Loureda, especificar que se vai a facer, na área recreativa de Horto, etc. É dicir, onde e que se vai a facer.
Perdona un momentiño, como hai xente que quere, o sea, por tema do toque de queda, todos os rogos que tedes contéstovos por escrito eu mañán, se podedes que Vale. facemos pasar e se vos contesto eu para non alargar máis a sesión. Unha cousa, por temas Mira, laborais, espera un momentito, es que a las 10 de la noche no se puede andar por la calle. Todos los que tenemos que ir a casa nos puede parar la Guardia Civil y nos puede poner una multa de 600 euros. Ser perdón, consciente de eso. por temas laborales sí que se pode. De feito, eu salgo de traballar ás 11 da noite e pode. Bueno, yo lo digo porque estamos en toque de queda, si estamos hablando de responsabilidad, que decir, no podemos... Eu creo que isto é un traballo. Bueno, yo... A ver, no cuesta nada. Bueno, Acaba de eu creo que decir, isto é un acaba de traballo. decir o alcalde, perdón, que se presenten as cuestións por escrito e que serán respondidas por escrito, non? Isto non é a maneira, pero bueno. A ver, eu creo que sí que se poden presentar por escrito, pero sabendo isto, puido convocar o tempo antes, non? É dicir, o toque de queda, bueno, agora para as 10, pois, si como se fan algunhas cousas de última hora, tamén se pode, pois, en vez de ser o pleno ás 8:30, podría ser ás 8. Pola miña parte non hai problema ningún que se respondan as cuestións por escrito. Moi ben, pois sinto moito ter que acabar así o pleno, levantamos a sesión porque a xente quere, o sea, temos que levantar isto. Venga, moitas gracias a todos.